Estamos? Estamos transmitindo. Bueno, estamos coa presentación. Non pasa nada, podemos falar, da igual. Estamos en directo? Estamos Da en directo. igual. Vou te deixar en Estamos vergonza. Déixame en vergonza, non pasa nada. O de cargar os aparatos mentras botaches un sono era demasiado ir sobre seguro, non? Hai que vivir un pouco ao límite nesta vida porque, a ver, sabes? Dijo eu, Claro, a ver, é que... É que non sabes a cantidad de cables que teño aquí. E xusto non me foi cargar o móvil, pero bueno, non pasa nada. En fin, está todo arreglado. É que ten que ser así. A vida ten que ser así. Hai que vivir na aventura continua. Andar con 3 de batería, 3%, cousas desas. Logo. Home, por suposto. Ai, estamos en directo. Si, agora estou no vendo eu na miña televisión de 52 pulgadas aquí. Que preciosidade, de verdad. O que? Pois nada, vou a pasar... Acabou a presentación, non? Pois vou a pasar a que se nos vexa. Aquí estamos. Vou poñer seria, que as cousas serias hai que falalas serio. Bueno, benvidos e benvidas. Espero que nos escoitedes ben, que nos vexades ben. Se non nos coñecedes, aquí temos a Eva Patiño, señora do amor en Twitter. Ai, sí. A min que, bueno, non sei, animal crepuscular, como teño posto en Twitter. E imos a falar de soidades, porque soidade hai moitas, non sei, a ver que vai surxindo, non? A idea de facelo viña un pouco porque estivamos a ver un documental que se chama a teoría sueca do amor, de facerse os suecos, totalmente, xa o vimos. Falar da soidade. Eu digo moitas veces, somos unha sociedade de persoas moi soas e tristes. Home, porque estar só xa é poñerte triste. Eso, por descontado. Digo eu, É así. Que vimos por aí? Viste o documental? Vin o documental. Vino. Bueno. Pero iba a dicir eu. Sí que o vi. Pero iba a dicir eu. Estar só non sempre é estar triste. Tamén hai soidade que se busca. Eu son bastante solitaria, por exemplo, disfrutei bastante. Outra cousa é que non che ven imposta. Claro, o tema é, unha cousa é estar soa e outra cousa é o sentimento de soidade. Que a veces non pode estar só. Para que non haxa sentimento de soidade, está claro, ten que haber relacións significativas, ten que haber un fondo. Dicir, eu traballo nun sitio onde somos dous, estou soa, podo sentir moita soidade, podo sentirme soa. Digo, cousas que eu penso. Frase minha. Non te me vayas, Melody? Non marchei, por que? Vale, estamos, por favor. Espero resistir. Se ves que me marcho, ti queda ti parola, non pasa nada. Bueno, eu falo, outra cousa non saberei facer, pero falar, Dios mío de mi vida, é unha cousa que teño moito aquel. Pois o documental, a min doume moito que pensar. De feito, fíxome chorar tamén. Bueno, eu tamén logo choro, que non é dicirse moito. Mas é que me fixo chorar, porque, aínda que é Suecia, e por outro lado é así como eses países que temos idealizados, non? Esas sociedades do benestar. Eu creo que estamos facendo o camiño todos atrás deles. Seguramente nas cidades deste país xa haxa moitos casos así, moi similares aos que saen aí no documental.
E a min parece preocupante. Eu morro de Sexa, medo. aí para poñer en contexto a quen nos este a ver, a teoría sueca do amor é que só pode haber amor ou un amor sincero se non hai unha relación de dependencia. É dicir, que todo adulto debe ser independente e na súa independencia amar, non depender económicamente. É dicir, se unha muller ou un home nunha relación de matrimonio depende económicamente da súa parella, como se sabe se esa relación está baseada no amor ou na dependencia? É así como empeza o documental, non? É, ese conto. É dicir, ten que ser independente, pero económicamente. Que ese é o tema, porque podes económicamente ser moi independente ter moita dependencia emocional, que por outro lado a dependencia emocional que a pintan como o mal, a min parece unha necesidade. Eu teño dependencia emocional de ti, Melody, ti sabes? Eu de ti. Sí, Claro, pero é que tamén está mal plantexado, o sea, está plantexado dende o punto económico, pero dependencia, quer dicir, eu que son unha persoa, vai soar ridículo, pero eu que son unha persoa un pouco baixiña, pois se a miña parella máis alta tamén dependo del para certas cousas, non? Quer dicir, dependencia na vida cotiá hai moita e moitas formas, non só económicamente. Que claro, puxen un sí, sí. exemplo super idiota, pero Sí, porque che iba a dicir, vai comprar unha escada, muller, unha sí. escaleira. Pero que sí, sí, que ao final, e ademais que todos, nalgún momento da vida, por exemplo, eu se mañá rompo as pernas, necesito de alguén, Sí, sí. dependo. É así. Como eso moitas cousas, é que me dá igual. Eu fui unha vez facer unha proba médica e di, pois non podes vir soa. Home, a ver, claro, se ganas ben, pagas un taxi. Pero que te leve un amigo que despois che di, estás ben, paramos. E tomas un café, a ver se te encontras mellor. Home, ainda che cambia ben o conto con taxista, Digo, a min, eu vexo, por exemplo, que esas sociedades do benestar son sociedades nas que o que fan é garantir que ti vas ter atención, é dicir, ti vas producir para o sistema e o sistema con eso que ti produces, pois o día de mañá pois terás unha cama e limparán o cu, un auxiliar de enfermería e terás os teus pratos de comida. Pois, pero eso está un pouco escaso. Home, o punto de partida é que estas cousas sempre son igual. O punto de partida é moi ideal, moi bonito, non? Vamos a buscar o amor puro e o amor puro está na non dependencia. Pero é que, como animais sociais que somos, baseámonos precisamente na interdependencia duns e doutros. A moitos niveis, non só económico. E claro, un neno depende dos pais, un ancián depende dos fillos ou dos descendentes, en certa maneira, tamén. Sí, Hai ademais é san, quero dicir, é san, porque é o que nos leva a socializar dunha forma humana, mediante vínculos reais, eso de interdependencia. Eu nin unha vez un exemplo, e poño moitas veces, que dicía, un lobo só, cunha presa grande, pode alimentarse toda a semana, pero non pode cazar a presa só. Son tamén animais sociais que se moven en manada. Os humanos aí lle andamos. O que pasa é que a nós o capitalismo, as sociedades capitalistas permítennos cazar sós daquela maneira, pero sacrificamos outra supervivencia, que é a supervivencia psicolóxica. Por iso está tan de moda o da saúde mental, se estamos todos, non hai tamén problema. nós somos atrevidas, porque vir a falar de soidades despois de pasar unha pandemia na que tivemos que illarnos e precisamente autoimpoñernos certa soidade. E non aprendemos, non Nada, aprendemos. nada, saímos peor. Non. Claro, porque deberíamos darnos conta nese momento, dicir, é que isto non é a maneira
de vivir. Non é a maneira. Eu vou dicir que nos tempos de pandemia relacioneime basicamente con 2 amigos e ningún deles é amigo meu xa, o cal di moito, sí, é que é moi bonito. A miña historia de pandemia é moi bonita. Di moito precisamente de por que a xente se vincula vincúlase porque teñen a necesidade humana de vincularse e vinculámonos eu non, que eu vincúlome toda sempre, en todos os lados. Dende a necesidade como a un consumo, non sei, agora podes te apuntar a ir a algo. Hai non sei, unha excursión, aquí fai na Rei Varela, o dos buses. Hai unha excursión a Ourense, e podes te apuntar. Podela pagar e ir, pero naquel tempo non. Daquela consumímonos un pouco. É moi curioso que non me quede ningún amigo da pandemia, mellor. Deixalos ir. Non me pareceme mal. Era o que había, como o yogur que queda no supermercado. Era o que había e hai que apandar, non? Eran suecos, eran suecos. Facíanse os suecos despois, así que pasou a pandemia foi que se fixaron os suecos. Pero, sí, porque socializar é unha necesidade humana que nos mantén aí, a flote. É que é unha realidade. A supervivencia psicolóxica, digamos, o benestar, non? A sociedade do benestar psicolóxico debería deixar tempo e recursos para que socialicemos. Recursos non, porque socializar é xuntarse. De feito, unha das grandes renuncias que fan os místicos é precisamente a socialización, non? Hai que illarse, en certa maneira, para poder chegar á contemplación divina. É algo tan básico do ser humano socializar que non socializar, illarse, é unha renuncia. Normalmente enténdeno como renuncia para un fin máis elevado, pero é unha renuncia. É un sacrificio que se fai coa excusa de buscar a Deus. Aí poñéndonos máis contemplativas. Cousa que non estou... Sí. Ou a divinidade, como lle queiramos chamar, non? Esa cousa mística, chamémoslle como queiramos, cada un poñeralle o nome que queira, pero sí que... non me vai sair a palabra, pero quen se fai eremita, quen se illa da sociedade, o monacato, en moitos casos, facíai en busca da divinidade. Como renuncias a todo o material e o último de todo é xa totalmente a sociedade. Pero a xente aquí non está buscando a Deus, Non, xa, claro que non, é que eu sempre me poño mística, pero aquí a xente a Deus non está buscando. Non, claro que é unha renuncia. Con todas isto, eu, por exemplo, eu digo que distí, son unha persoa que preciso da soidade, do meu tempo, do meu espazo, da miña reflexión, pero eu ainda topo antes a Deus filosofando contigo. Porque é certo, os camiños cara a Deus, ao mellor engañaste, se vas con outra xente. Non, digo de verdad, ese crecemento persoal, eu atopo moitas veces falando con persoas como a ti, sí que eu atopo aí, e penso que é totalmente necesario. O que hai é que elixir moi ben con quen falas e de quen te acompañas. Isto dicía o Fron nun dos seus ensaios, en el miedo a la libertad, o di, que renunciar ás conversas vacías. É dicir, cando as conversas son vacías, é mellor adicarte á introspección, de ser moi selectivo á hora de te relacionar cos demais. Ser moi selectivo. Que eso é o que o sistema non quere. Porque despois as persoas pensan cousas e din, joder, po sistema, non? Que merda de sistema. E ao mellor dalles por facer unha folga xeral ou cousas destas que atacan ao sistema. Imagínate, que Cristo. Non hai que deixarles pensar moito. Pensar é terrible. Que a xente pensa é un perigo, iso está claro. Depois, eu creo que
hai moitas conversas vacías hoxe en día. Quero dicir, incluso na creación de contido en rede, hai moitas veces que se queda todo tanto na superficie, que eu témolo falado. Hai unha cousa, eu outro día compartichesmo ti unha imaxe de SES, e ti compartiches, había dúas imaxes, e nunha delas, a que ti me compartiches, dicía que o silencio en sí é unha opinión moi potente, que así non tiña moito sentido. A outra dicía que opinar xa é un problema na sociedade. Non me acordo ben o que dicía, pero viña a dicir iso, que dar a túa opinión é un problema na sociedade. E daquela sí que ven ese punto onde a veces tens de quillar, pero ainda dentro desa, a veces podes tillar con outras persoas. Podes facer unha pequena illa de persoas coas que pensar e reflexionar, pero eso é moi certo, o da conversa vacía. O da conversa vacía, moitas veces, pode ser, eu teño estado en conversas destas de falar das rebaixas dos Stradivarius, que digo, a ver, xa levamos 40 minutos, xa está, non? Quen queira ir aos Stradivarius que vai ao de parade, non? Son, a min, sí, é tempo perdido, porque ese tempo que estabas con esa xente falando das rebaixas dos Stradivarius, eu a mellor prefiero sair camiñar, vou tomar o monte, e vou comigo, e vou pensando para min, pero a mellor cando podo filosofar contigo, prefiro filosofar contigo que botarme só ao monte, porque son outro tipo de conversas. Coidado co tema de contidos, coidado co que opinamos aquí, que podemos ter problemas. Eu digo, porque a idea dos directos estes é que todas esas cousas que nós filosofamos entre nós, filosofalas un pouco de viva voz, e que queden por aí. Sí. E é precisamente darlle un pouco máis de volta. Porque nós sí que socializamos ben, unha ca outra, e con outras persoas. Pero sí, é un problema na sociedade opinar, e daquela tendemos aos discursos vacíos. Mira, isto facho un psicólogo, isto da soidade. Hostia, clavache aí xa 60 euros. No, pero colle, vanche aquí e diche, no, porque ti, porque o psicólogo é unha persoa que está no mundo. A que lle calou tamén esta mensaxe neoliberal de que ti só podes, tes que poder, e daquela soltache unha mensaxe na que, porque ti tes que quererte e tes que e aceptarte, e ti só estás ben, apúntate a mis fundes, 50 euros e non sei que. Imos mal, porque hai unha mensaxe que está no aire que che di que esteas soa. É así. Sí, o de que ti mesma te bastas, pero en realidade chega un momento no que non. Ti mesma bastas, tes que sentir completa contigo mesma, pero ao final tes que socializar e vivir nunha sociedade e encaixar tamén aí. Que ese é un dos principios básicos da filosofía, da psicoloxía. Que é algo que algún día, pois non sei, se hai algún psicólogo por aí que queira vir a falar con nós e que non explique, porque eu teño unha movida mental coa psicoloxía, nunca fun a un psicólogo. Pero claro, están dentro dun sistema con certas regras, e se ti estás un pouco fora do sistema ou plantexándote certas cousas fora do sistema que non encaixa de todo, quer dicir, o psicólogo é alguén que che axudan a encaixar ou a entender ese sistema. Entón, eu non acabo de ver, pero bueno, esas son movidas mentales miñas. Eu sí que fun. Sabes por onde vou? Sí, eu sí que fun ao psicólogo e, efectivamente, hai unha mensaxe de que porque ti igual estás amargada porque depois dicho a psicóloga, no, pero isto tens que facer cando te erjas. Eu, a última vez que fun, facer e despois tal, e despois tens que ter un momento para, señora, ergo máis 4 da mañá, sabe, chego á miña casa ás 7 da tarde, daquela xa me deito, a ver,
por favor, a min esta psicología non me val. Dixo. Sí, Díxenlle, de feito. de feito, bueno, a un psicólogo lle escoitei dicir que tamén depende do psicólogo que vayas e que fale na túa mesma linguaxe. Quer dicir, se ti eres unha persoa moi material, moi racional, non che vale un psicólogo que ande aí polas nubes máis traballando no espiritual, ou se ti eres unha persoa que entende máis unha linguaxe espiritual, non che vale un psicólogo que fale máis en termos de linguaxe, de iconografías, de entender a sociedade, non sei. Os psicólogos, olha, que isto non se pode dicir, pero todos mal, casi, sobre todo os que están aí nas redes a tope do Instagram, diste, Dios mío, ergueste pola mañán, abre o Instagram. Tamén é que hai unha psicoloxía moi barata de consumo nas redes, non? De mindfulness, de Mr. Wonderful, de sempre queda aí na superficie e non pode valer a todo o mundo, nin chega á profundidade a que ten que chegar, nin coñecerse a un mesmo e facerlle caso á frase que che sale na app de Mr. Wonderful. Non, non. Hoxe precisamente lía algo así, falaba precisamente das conductas evitativas. E, de feito, hoxe estiven debatindo sobre condutas evitativas, tamén un anaco, non? É dicir, hai condutas evitativas que están ben en sociedade, que forman xa parte do que é correcto. Pero, claro, logo ven a psicóloga e di unha realidade. Se ti tes moitas condutas evitativas, xusto, non vas poder socializar ben. Hostia, pero ali en 4 viñetas explicou un conto que dixo, a ver, señora, se non vai ser un pouquiño máis complicado que isto, Se teus pais non sei que isto a mí xa me encanta, porque isto, de verdad, ti ter fillos xa queres morrer, dis, madre mía, cantos traumas lle podo deixar eu a esta criatura se sigo os psicólogos de Instagram? Todo. Echa así, pero bueno. A ver, imos ben con este tema. Imos ben, non hai problema ningún. Está o chat un pouco morto, hai que animalos un pouco. Non sei se os vexo por aí xente. Reavivar, temos xente por aí. Pois vide. Deixade por aí opinións, temas que queirades des que falemos. Ao mellor non están sós, están así en grupo e que xa falan entre sí, e xa non nos falan. Tamén pode ser, xa non nos falan. No, pero bueno, a min esa é outra das grandes cousas. Sí, non, fala. No, fala deso porque vou ir outra vez por un conto do... Non, iba a dicir que iso é isto do Twitch e do YouTube e tal tamén é moi de persoa solitaria. Ti colles a túa cámara na túa casa, ti só e transmites. Que ten unha parte de soidade que ti, como creador de contido, estás só, e moita xente é bastante solitaria, os creadores de contido son persoas bastante, na gran maioría, bastante máis tirando a quedar na casa que andar por aí de festa todo o tempo. Pero tamén ten a parte social de que realmente estás te expoñendo e abrindo con unha ventá á sociedade. E a que te xulguen, e a que opinen, e a que... Entón, a parte boa de estar só, que a de que te deixen tranquilo, pola outra parte tamén a perdes. A parte de mira, paso de todos vós, pola outra banda. Pero a rede, ao final, é unha imaxe sesgada das persoas e onde das pois, a parte que ti queres. Aí. Eu creo que hai xente, a min pasoume, coñecer xente en persoa que non ten nada que ver co que transmite na rede. Que diste, hostia, se parece tremendo fenómeno, e logo é unha persoa mellor super tímida, pois que a encontras aí nun encontro, ves que é como o que queda máis atrás, e diste, pero este ten aí 8.000 seguidores, está aí, que o peta no Twitter. Coidado con eso, tamén. E, de feito, creo que hai moitísima xente que parece que ten moitísima forza no Twitter. Sí, e despois é moi tímido. Sí, e logo os que xogan aquí no Twitch, eses son
Eses son os fenómenos, porque a Eu son persoa que así, xoga fai no da súa idade xa. se me vedes así, saudade sempre. Eu non o vou a facer, eu escóndome nas esquinas. É verdade, eu son así. Acabas de retratarme totalmente. Xa, pois mal. Ou Sí, ben, mal. dá igual, ten que haber de todo. Eu teño unha amiga, eu non son así. Eu son, hola, estou aquí, que se sepa que cheguei aos sitios. E teño unha amiga, unha moi boa amiga, que non é para nada así. É unha persoa que na confianza é super faladora e todo o que ti queiras, pero di ela que a ela gustalle moito ser actriz secundaria. Di, os secundarios valóranse pouco e en realidade son moi importantes. E que lle gusta moito eso, ser secundaria. Ten que haber de todo no mundo. Se foran todos como a min, bueno, mal, non A ver, podíamos. eu teño unha amiga que unha vez dixen de coña, ti vais de presidenta do goberno, e díxome, non, eu de segunda, da que está nas sombras. Eu de Nas primeira sempre. sombras é onde se moven as cousas. Non, eu de primeira. Eu teño esa personalidade transmisora. A que quero dicir as cousas. Son así. Moitas veces, houve épocas da miña vida que era un problema. E, de feito, eu, fai pouco, un ano e pico ou así, pedinlle así aos amigos que me definiran. Porque eu non vou, xa non iba ao psicólogo, digo, eu xa me psicoanalizo sola, porque, a ver, agora con YouTube e con Instagram xa aprendes todo. Un amigo meu, de cando era nova, co que agora hai uns anos que teño moito menos contacto, xa me definiu como hipersociable, o puxo. É certo, eu son unha persoa moi sociable e, ademais, preciso do contacto cas persoas. Boto má elas. É unha realidade. Si, boto má xente. Eu son a señora que está no médico e lle di do lado, ti, pa que hora tes e tal? Ai, levan sempre un atraso aquí no Serja, quer dicir que xa empezo. Si, eu son esa señora. Eras a que inicia as conversacións, pero ten que haber xente así, porque gracias a xente como a ti, hai xente como a min que entra no mundo. Ti, É que, se de me feito, encontras a min, seguro que saco unha conversa. Son a que se vai no claro. bus, e ven o do lado e xa o que sexa. Pero é curioso, porque hai moitos actores, por exemplo, que din que son moi tímidos. Que son moi tímidos e moi introvertidos, e, sen embargo, poñense diante da pantalla, crean personaxes, parecen extrovertidos cando os invitan a programas, pero eles retratanse a sí mesmos como persoas hipertímidas. Moi curioso. Touriñán é un tipo bastante tímido. Eu paraba nun bar onde el iba moitas veces para esperar pola muller que saíra do curro. E claro, ademais é un tipo que non pasa desapercibido, entra con ese pelazo así tan rizado e, claro, parece que é como quen, a ver, Touriñán, di algo que nos faga rir, non? É o tipo, pois, di, é que eu, a ver, eu non son, eu veño aquí ao bar e non podo falar así para todos, pero outras veces vai, e se entra na personaxe, e xa non é o Touriñán da súa casa, pois é un exemplo, porque sí que é un tipo tímido e máis ben como, está máis xente mirando, a ver, Touriñán, que sales na tele, tío, como non te van mirar? É así. Iba a decir, veña, que estaba pensando, que iba a decir eu? Que estaba eu pensando tamén, pero ti dalle. No, porque iba a decir antes e xa seguimos con isto. O tema do documental, a min unha cousa que me chamou moitísimo a atención foi que ao principio a muller que deciden ter fillos, bueno, eu non sabía que as mulleres se podían inseminar soas na casa. Pareceume unha locura. No, isto hai que falalo. Porque aquí hai xente véndonos por aí. Hai xente véndonos, sí. Vale. Hai 4 persoas, pero están aí, están atentas. Atendede, tomade notas. Ti aquí tes isto de ir a unha clínica de fertilidade, todo o que ti queiras. Pero en Suecia, ti compras por internet semen, compras seme por internet, venche o repartidor con isto frigorífico, porque ali enséñano. E ti vas ali elixindo
A ver, en serio, dá risa, pero, joder, moreno ou rubio ou loiro, perdón, ou rubio tamén, depende. Conchi, como era o paisano, o que a foi cascar ali o este, joder. Ollos claros, escuros, a altura, os estudios, que isto se debe de se dar tamén. E ti escolles e mándanche seme. Non poñen a Pero foto polo que eu vin. sabes que creo que eso non é só en Suecia, porque creo que en Estados Unidos nalgúnas partes tamén se pode facer. Sale, é que non me acordo en que película sale. Pero eu iso vino en algunha serie ou nalgúna peli de Estados Unidos que dixen, Sí. isto é unha comedia que están exagerando. Pois, polo visto, Pero eu pensei que era non estaban mentira. exagerando. Claro. No. Isto Pois non, en Suecia existe. falo. E xa está, e enseminas-te ti, que por outro lado, pois, dis, pa que tanta volta? Se non máis que é meter por aí o chirme. Isto fano as suecas, para ter fillos xa sin contar nin con un home, nin con un proceso máis a loca, ti na túa casa. Isto é un puntazo, eu quedei tola. E sala ti pa ali columpiando aos nenos. É moi Vale, triste. pois, sí, é moi triste, porque logo ti ves no documental como que marchan da casa dos pais e tampouco conservan ese vínculo. Co cal, non me fodas, tío, estás criando aí ti só aos teus fillos e mañá pasa chalgo, sabes, que tens que estar ingresada, que pasa con eses nenos? Hai que ser unha familia de calquera maneira, pero con xente, joder. É que unha cousa que creo que está a calar últimamente tamén, que é o concepto este de desapego. Pero en Occidente, como sempre, entendímolo mal. O Sí. desapego para ti No. ser unha persoa individual, plena, completa por ti mesma, pero iso non quere decir Sí. que deixes totalmente de lado as persoas que tes ao teu carón. É dicir, isto de practicar o desapego, que tanto se fala no mindfulness e todo isto, hai moita xente que o entende un pouquiño mal, por non decir moi mal. E aí é onde entran esas condutas evitativas que están ben vistas en sociedade. Sí, Porque entendes que evitar é desapegarte. Non, desapegarte é querer aos demais e que formen parte da túa vida e máis deixalos vivir un pouco como lles dé a gana, que non son teus nin un anaco de ti, incluídos os fillos. Que isto vexo eu moito e critico moito. Porque o teu é un ser humano, sabes? Ti sodes todos abogados na familia, pois que vos preste, se vos prestou. O rapaz, ao mellor, sabes? Quere estudiar filosofía e letras, ou entendes? E eso, o desapego é entender, precisamente, a xente fala moito de individualidade, pois o desapego é entender a individualidade do outro, pero eso non quere dicir, arréglate. Sí, que ti te despreocupes completamente. Claro, é que non é, eso non é desapegarte é, joder, a ver, é que agora marchas dun da teus pais, que se arreglen. Non, cona, estate pendiente deles, vainos ver, se lles pasa algo, bota unha man, joder. Hoxe, cando falamos deste tema, acordeime, porque claro, eu sempre ando coas cousas funerarias, non? Agora que falamos disto, por exemplo, en Alemania, os velatorios son bastantes máis días que aquí, e por iso en Alemania, Francia, Suecia, Centro Europa, hai prácticas de tanatopraxia moito máis frecuentes e máis intrusivas das que se fan aquí. Por qué? Pois precisamente porque as familias, nós en Galicia e España tendemos a quedar cerca da familia, pero alí precisamente hai máis soidade, por exemplo, da xente maior, porque os fillos e os netos viven a mellor na outra punta do país e non se ven máis que unha vez ao ano ou 2 veces cada non sei canto tempo. Entón, cando hai velorios, teñen que agardar a que toda a familia se reúna. Entón, se extenden o tempo de velorio, por tanto, hai que facer prácticas máis intrusivas para que iso se conserve e tal. No É curioso.
Como afecta a todo. Sae o da señora morta. Mira, Sabes, falamos de mortos e xa se nos foi un. Dios mío. Que impresionable é a xente, por favor. No. Sae o da señora que morre e saben que ten unha filla, pero resulta que hai non sei cantos anos que non tiñan contacto, sabe? É que nin polas herencias, joder, é que xa... O outro que palma e tiña máis de 100.000 euros, 100.000, o que sexan, en Suecia. Sabes? Pero en plan, tiña unha pasta, tío, é que xa nin a pasta. Xa nin pola pasta. Cona, porque aquí funcionaba moi ben, isto sempre funcionou moi ben. O de heredar para unha casa. Claro, o de atender, joder, a ver, é que ademais era unha cousa que estaba ben vista, non, é máis a casa a ser para quen me cuide, non? É dicir, había un pago tamén ese vínculo, non? Ainda se podía pagar, pero é que en Suecia xa nin pagando, os fillos xa non te veñen ver nin que teñas 100.000 euros, joder, é que me parece mal. É que... Joder. Non, é super heavy, a min e ademais que é cara onde camiñamos. Eu vexo a xente que me rodea e vexo a... Sí, eu son super cariñosa e afectuosa, super comprometida. De feito, a miña red flag de amistades é cando me chaman intensa. Ai, que ti és moi intensa. Xa, fora. Non son intensa, son comprometida. Implícome. Preocúpome por ti. Non te das de... Vaite, joder, vaite, tío. Sí. Eso está feo. En sociedade está feo. Está feo. Eu estou aquí cor gatos, xa sabedes. É así. Non, é que... Ai, veña. Hai que ser como os gatos. Desapegados, pero con cariño. Con certo interés tamén. O interés de que lles des de comer. Porque dependen de ti. Pero quérente tamén. Unha cousa non quita a outra. E cando non te queren, pois poñes ali nun lado. O sea, son moi respetuosos uns cos outros nese sentido, que eu vexo que eu teño dous. Son mestres da vida os michos. Ai, mira, perdona, que estaba vendo aquí, que teño a filla no estranxeiro. Mandoume un WhatsApp. No estranxeiro? Noutro concello ou noutra provincia? En Andorra. Non, está en Andorra. Marchou co instituto. Non, é que miña avó chamáballe estranxeiros a calquera que fora non daqui. É dicir, de fora do pobo era estranxeiro. A que fora de Burela ou de Foz era estranxeiro. Bueno, está ben. No, vamos falar das aboas. As aboas sí que sabían facer tribu. Porque mira, esas que se inseminan soas, que eu quedei esparamenada con isto, partiume unha cousa. E quen as coida despois, cando paires? Porque a imaxe é moi triste, porque está ali columpiando, non está nin de paroleta con outras nais, nin nada, é todo así moi sueco. Acordas as aboas, tío, das angrodas? Que maneira había de coidar unhas persoas das outras? E agora somos todos uns pringaos. Non, si, fala das angrodas, que ti sabes deso máis que a min. É que non sei o que é iso. As angroda? A angroda? Sí, que é iso? O de despois de parir, joder, como a mí non sei como lle chamades aí. Aquí dice unha muller de angroda é unha muller, pois eso, que acaba de parir, que lle fan o chocolate e a sopiña. O puerperio, científicamente. Ai. Bueno, científicamente. Pero miña aboa non... Vale, non coñecía a palabra, hai que anotala. Anota. Anoto. Angroda. Angroda, sí, unha muller de angroda. Sí, o sea, pensei que decían en todos os sitios, angroda. No. E ademais non teño oído ningunha palabra, que agora que me faz pensar, que na miña casa iso falábase, non teño oído palabra para ese período no que a muller estaba en repouso por parir. Pois agora xa tes, usa de bergantiños que... O tempo ese do caldo de galiña bella e todo iso. E a botelliña de Sansón, e facerlle chocolate. Sí, e coidar.
Sí. Claro, coidar unhas das outras. E dicir, a ver, foi o outro día, hostia, pero é que xa imos nese punto no que non. É máis, eu xa teño fillo, ti agora xa tens que parir e me falte Dios aos 2 días, vas ao súper, co bebé, estupenda, só le faltaría. Porque xa Sí. nadie cuida de ti. Toda peinada, toda, tú perfecta. Non pasou nada aquí. Sin barriga xa e todo, ou non biche las famosas. Non, pero ninguén cuida de ti. Xa non, quero dicir, eu que vivo nunha vila pequena, xa non hai ese coidado pois por un momento delicado, non hai Non, e ese falábamolo outro día precisamente con isto do regalo do enfermo, non? Que antes levaban xa a casa, pois estabas enfermo, de baixa, pois levabanse que se a botella de aceite, que se o colacao, que se o azucre, que se o café, os básicos, porque se entendía que unha persoa non podía traballar e, polo tanto, pois faltaba man na casa para poder traer o xornal ou cazar a comida ou sacha a horta. Entón, todo o mundo che viña con ese pequeno regalo, con esa axuda. agora nada, agora mandan Agora nada, un dicen. sticker por WhatsApp, ao mellor con suerte para que vas mellor, non estou moi ben, e pándache un sticker aí. Ponte ben pronto. Home, joder, gracias por avisar. Da mesma maneira que, por exemplo, volvendo outra vez ao mundo funerario, eu aquí Dalle. nesta zona había unha cousa que eran os responsos. Polo visto, noutras zonas de Galicia non se facía ou non era tan común. Entón, cando morría alguén, poñíase unha persoa na entrada do velorio que tomaba nota da xente que viña e dos cartos que deixaban, porque deixaban cartos. E iso axudaba a pagar o enterro. Hoxe non, hoxe temos os seguros, non? Os seguros supliron esa cousa social que había nas aldeas de ir dar o responso. Claro, se morrían só 2 no ano, ben, pero se había unha epidemia e tiñes que andar soltando pasta para todos os veciños, era un pouco engorroso, pero bueno. Mira, o tema funerario, morreu miña avoa a pandemia aí sí que nos dou duro. No Brán morreu a miña avoa. Viñeron 0 unidades de amigos meus. Nin ao tanatorio, nin o día do enterro. Algún sí que pois chamaron, a ver, joder, se estás en Madrid, a ver se me entendes, non? Ou ti, Melody, que estás a case 2 horas da miña casa. Pero eu conozo xente aquí, sabes? 0 unidades de amigos viñeron darme unha aperta. É o que che digo, ahora hai que facer o pacote de stickers de pésame, joder, para o WhatsApp. Ou que queres? Que a xente, xa non dixo, nin o de que ao mellor non podes, porque estás currando o día do enterro. Cona, pero claro, non vas vir á miña casa a darme unha aperta e escoitarme tomar un café, joder, un Pero é que sticker e vas que chutes. antes merecía a pena, que ainda che daban un chupito de aguardente, pero é que agora nada. No, e aí sí que eu Vas creo aí que ao tanatorio, dices, Dios mío, estará a miña amiga que é a única que coñezo ou quen estará a quen lle dou o pésame, iso é, sabes, iso é pánico social. Sí, sí. Eu unha vez fun a un enterro eu gañeime de sala. Deille pésame a xente que estaba ali. Era un destes familiares así de lonxe que tampouco conocen moito, e despois di, non, é dali. Bueno, home, pois estes tamén, un animo tamén sempre se lle dou a calquera que acaba de perder a alguén. Non, pero a pandemia nese sentido sí, porque como xa o prohibiu, en sí xa non é unha cousa que agrade moito. Tiñan excusa. Sí, e eso sí que lles quedou. A min, eu vou non dicir, a min doiume, un pouco, que ninguén viñara, pero bueno. Está ben porque isto tamén se sabe que a veces ainda ibas a dun veciño sin moita gana, porque se che morren os teus tamén queres que veñan. Eu aí xa aforrei moitos enterros futuros, joder, sabes? Moi mal. Mira, vou aproveitar, é unha cousa que algún día iba a decir nalgún vídeo dos que fixara en YouTube, se volvo a facer vídeos. Pero volvelo a dicir. Volvo a dicir, non te preocupes. Pero xa que o teño pensado, vou non soltar. Eu sei de xente, bueno, non é concreto, pero seguro que hai máis xente, a min tamén me pasou, que
que decía que os velorios son engorrosos, que non quería recibir pésame, que iso é horrible, estar sempre repetindo a mesma historia, estar... Sabes, porque ao final son 24 horas que pasas saturando xente, dando chamán, acompáñate no sentimento e tal. Estaba unha persoa que decía, mira, é que eu iso non quero, eu non quero que viña naide e tal. Bueno, total que, por desgracia, faleceu alguén na súa familia e tivo que pasar un velorio, era alguén moi cercano. E rematou dicíndome, pois ao final non era pa tanto, e hasta me gustou que me axudou a pasar esa dor, porque a xente viña e contaba-me historias desa persoa de cando era máis novo, ou do ben que o pasaron en tal sitio, ou de tal, e axudoume a ter outra visión desa persoa que falecera, axudoume a pasar esa dor, axudoume a pasar ese momento, e ao final acabou no vendo como algo hasta bonito. A mí tamén depende, era unha persoa moi maior, non é o mesmo que cando é unha persoa moi xove, que o golpe é diferente, pero unha persoa moi maior é que che venen contar cando eras máis novo, é cousas que igual non sabías, é que descubres outra faceta. E acabou dicíndome, mira, pois non era para tanto, estaba equivocado, sabes? Eu creo que, de feito, ti eu témolo falado, en sí ese era outro xente socializador, a morte, como os nacementos, non? Os nacementos tiñan ese punto socializador, dende as axudas no embarazo, os partos, as mortes era outro xente socializador, era outra maneira na que se facía tamén veciñanza, e familia incluso. A miña experiencia, a mí non me morreu ninguén moi de cerca, avós, os meus avós, e agora a miña avoa, e amigos que faleceron, pero nos amigos ti xa é unha secundaria, pero agradecese. Sí que se agradece, sabes, que a xente diga, hostia, vou acompañar a Eva, non, que lle morreu o seu avó, e vou na ir saudar e darlle unha aperta, home, se agradece. Non notei desta vez que digo, pero sodes todos uns desapegados, carallo. Polo mal sentido da palabra. Claro, é que a ver, xusto, pero vos, sí, non me gustou. E a ver, é unha señora de 101 anos, sabes, que xa sabes que un día vai morrer, pero igual... Sí, pero queres o detalle de, bueno, pois, acompáñate un pouco, ou paso verte, ou... Ese momento no que sintes, sí que sintes soidade, non? Diste, hostia, isto é o que eu son cando pasa algo, non? Isto é o que teño cando pasa algo. Que teño? Estou eu aquí. Mañá xa podo... Bueno, caio aquí morta, como os de Suecia. Os gatos non lle bota nadie pienso, cómenme os gatos, e depois un día, non sei, entraránme aquí, os gatos e eu morta. Non, xa vexo o futuro, pareceme mal este futuro. Sí, é que dunha premisa tan bonita que era de só se pode amar sin ningún tipo de coerción, ao final demóstrase que non, que somos interdependentes, que o necesitamos, vaya. O apego é bo e a dependencia é boa, na medida xusta. Está a versión totalmente contraria, estive a pensar eu cando vin o documental. A versión totalmente contraria da teoría sueca de amor é a teoría de Fournier dos falansterios, é unha teoría socialista, na que todo funciona en base ao amor puro. Entón, os falansterios tenían como aldeas ou edificios donde tes os básicos dunha aldea, e todo o mundo é independente precisamente porque dependen do resto, é dicir, os nenos non son fillos de ninguén, son fillos de todos. Os anciáns non son os avós de ninguén, son os anciáns de todos. E todos se coidan en base ao amor. Pero claro, aí falla que ao final somos todos uns montes de merda cheos de envexas, de paixóns, de tal, entonces acabarían todos dándose de hostias, con perdón, pero... É que esas... É unha teoría moi bonita, pero... Nunca a oíra, pero esa teoría é así un pouco o comunismo emocional. Poderíamos chamarlle o comunismo emocional.
Sí, non? Gusta. Sí. Sí, Está ben, comunismo comunismo emocional. Sí, e nunca funciona, porque teríamos que ser todos persoas tan xustas e tan equilibradas tan que non pode funcionar. Non pode funcionar porque é o que dis ti. Non somos. Tamén supoño que está ben que non sexamos. Non sei, ten que haber un equilibrio. Non podemos ser todos tan bons, suponse. Hai outra teoría por aí que o di. Pero sí, máis libre sempre és cando vives, faz veciñanza e faz sociedade. Eres máis libre. Eu, por exemplo, se quero marchar 3 días e resulta que teño na volta 5 ou 6 persoas de total confianza que me lle veñen dar aos gatos, eu porque teño gatos, pero eu teño o visto. A xente que iba a Suiza a ver os fillos, e pois iba ao mellor miña nai ou a outra veciña darlle ao porco e darlle as galiñas e sacarche os ovos. Aquela, se ti tes vínculos e vives en veciñanza, claro que és máis libre. E se non estabas ali quedas co porco, non podes ir ver o fillo a Ginebra que lle pariu a muller onte. Sí, é certo, a liberdade e a independencia non é non precisar dos demais, é que só a vas poder exercer dependendo e contando cos demais. Isto é así. Digo eu, que son filósofa de pouca monta. Eu estou plenamente de acordo. O sea, xa se lle deu moitas voltas na filosofía, na literatura, en todo o que pasa. Todos chegamos á mesma conclusión, pero despois a hora da práctica sempre fallamos, porque claro, somos todos tamén individuos, temos cada un tipo de límites diferente no que é a liberdade, no que é a intrusión na vida do outro, tal. Ver, a mensaxe da sociedade así en xeral é para isolarnos, mira, as persoas máis soas son máis productivas para o sistema. Traballan máis, é dicir, non teñen se ti tens moitas cousas que facer fora, a mellor va a ver, señor jefe, como que 2 horas extras outra vez? Colle outra persoa que estamos todos os días botándolle 10 horas. Xa, o mellor é que xa me dá igual que máis pague. E é tamén un consumidor máis voraz. A persoa soa consume máis cousas de pago. A xente acompañada a veces saes pa soleira de diante da casa, estás falando e non consumes de pago. Sí, porque te vengas, saes de traballar e vas ao súper e vengaste porque crees que é o teu momento de liberdade. Agora xa son libre, agora fago o que queiro ou compro o que queiro ou poño a peli que queiro ou... Socializas de pago, porque no documental que sale aquelo que van ao monte, sabes, van ao monte a buscar desaparecidos ou algo así di. Pois ese tipo de actividades a min sempre me chegan cousas de actividades que como son en grupo, pois bueno, pois dá igual. Eu pago 30 euros e podo ir, pois eso, pasar a mañá a Santiago e depois comemos un churrasco. Pois xa cubro a necesidade de socializar, porque vou tentar cubrir como ser humano que son, cos meus 30 euros, sin compromiso, con xente descoñecida. Pero xa son 30 euros. E ao mellor quedo contigo e levamos unha empanada, damos a volta por Santiago e quedamos da Parola. Ou vamos ao monte dar unha volta. Iso é anticapitalismo de todo. Nós antes facíamoslo moito cando estaba casada e de solteiros, o que foi o meu home eu. E logo empezou a haber un sistema de eventos organizados. Poñías pasta, que si seguro de accidentes, que si responsabilidade civil, que si non sei canto, e me cago en diola. Pero eu camiño para o Monte Xose e xa vou soa. Esta é unha das cousas que tuve un fío en Twitter, onde explicaba o porqué eu elixo camiñar soa polo monte. Porque eu vivín o deses eventos e son anti eso. Xa está. Non podemos pagar por ir ao monte. Busca amigos e se non vais só. Xa está. O meu rollo tamén.
Conta, Melody. Non sei que iba a dicir. É que estás a falar e ocorrenose un mogollón de cousas así de golpe e agora xa se foron todas. Tantas Apunta, cousas que dis. Hai que apunta. apuntar. Eu digo Como moitas se, cousas, é certo, falo demais. Pois xa non falo máis, home, xa non falo máis. como se fora aquí señora política tomando aquí notas para un debate. De feito, perdeuse tamén a capacidade de debatir sanamente. Témolo falado. Debatir Sí, sanamente. Non levarse a contraria ou discutir. Debatir sanamente. Poñer todos os peros e todas as razóns en contra sobre unha mesa. É algo que se perdeu totalmente. porque fai falta a interacción social para a debatir, o coloquio, apréndese debatindo. Precisamente, se estamos moi isolados, non temos esa práctica. Non temos a práctica de negociación social. Ves agora que deime un blanco. Iba a dicir unha cousa, era importante. Sí, pero a ver, é que a mí pásame, por exemplo, que estás lendo temas ou tal, e eu sempre sinto a necesidade de falalo con alguén, porque falar as cousas primeiro verbalízalas e despois hai alguén que che pode dar unha réplica e facerche pensar que ao mellor no que estás pensando é correcto, pero fallas nisto ou non pensaches noutro detalle. É moi necesario, moi necesario. Incluso cando se fala de creación artística, que sempre temos esta imaxe que se creou no século XIX de que o artista é un deus xenio individual illado da sociedade, da cultura do momento, tipo Van Gogh, cando non é así, e realmente nos procesos creativos teñen a necesidade tamén de crear con outros, de falar con outros, de comparar, de ver, de experimentar a vida, e a vida pasa polo social tamén. Iba a dicir que hai un problema grande de inmadurez en persoas xa adultas, de inmadurez emocional e de xestión desa xestión social e emocional porque non a practicamos, porque non hai outra forma que a practicala. Sabes, e a maioría da xente de adulta, eu falo de xente do meu tempo, entre os 30 e os 50, poñamos, non saben xestionar un milímetro de conflito. Hai un pequeno conflito, conduta evitativa, ou seja, porque non saben, non é que xa que non queiran, é que non saben. Dicir, eso é inmadurez, é como o neno que se emperrencha e se tira, pois, a ver, ten 2 anos, joder, que lle pides? Non sabe expresar. Pois hai xente con 30 anos así, a con 50 tamén. Porque non o estamos a practicar. E non temos a necesidade, ademais. A necesidade real. Porque ti antes, ao mellor o veciño non che caía moi ben. Depois o día que había que ir a apañar nas patacas, había que xuntarse todos. E daquela buscábalo o equilibrio para medio levarte. Pero agora chama a máquina esta e xa os dous da casa xa apañan toda a leira de patacas. Poño o exemplo das patacas porque era moi habitual aquí nas aldeas. Pero igual, antes para facer unha mudanza ibas necesitar que viñera unha xente a axudarche. Agora hai non sei cantas empresas de mudanza. Pagas? Xa está. Sí. Era a parte boa, porque tampouco estamos aquí un pouco en plan de todo o tempo pasado foi mellor. Home, a ver. Pero claro, efectivamente tamén aí hai unha parte na que ti tamén ao mellor tes que renunciar un pouco ao que ti queres ou ao que ti pensas para non ser un excluído social nun momento no que realmente dependes moito de que o veciño che veña a apañar as patacas. Claro. Entonces tamén, en certa maneira, é coercitivo para o individuo, pero pasamos diso a totalmente o contrario. Sí, porque non buscamos, non se, ninguén tenta o punto de encontro e fainos moito máis intolerantes. Por iso
xa non se pode opinar nin debatir, porque cada día somos menos tolerantes, porque tampouco nos vemos obrigados a practicar a tolerancia. É así, porque como non necesitamos dos outros no sentido estricto da palabra, non o sabemos facer. Somos burras aceiteiras, Pero, sí, pero non, pero sí. A Quer ver, dicir, que tamén que vivimos agora mesmo nun momento no que o identitarismo, os movementos identitarios son moi fortes. Están collendo moita forza. Entón, non é que non necesites ao outro, o sea, necesitas ao que ti chamas nós. E o teu nós é un grupo pequeno dentro de outra da sociedade máis ampla. Sei o que quero dicir, pero non sei explicalo. a ver, digo, Non, sei o que quero dicir, pero non sei explicalo. Quero dicir, como que hai moitos grupúsculos no que a xente se identifica como estes son os meus e o resto non me importan. sí, Sabes? sí, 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 entendo. Que ao Isto mellor non pasou, ti sempre crees que pasou pasou. antes? A ver, por exemplo, teño un exemplo un pouco, pero unha reducción un pouco absurdo, pero sí que había isto antes tamén de estas son as mozas da miña aldea e os de enfrente non van vir buscar as mozas, son as miñas, as nosas mozas. Un pouco así. Pero isto levado ao mundo das redes sociais, de certos movementos, igual que antes había os punk, somos os punk, frente aos outros, ou os heavy frente aos outros, ou os góticos frente aos outros. Pois hoxe en día vivimos noutro momento onde hai outro tipo de movementos identitarios que calan que calan a niveis políticos, Iba a decir, o sociais. problema é que eses temas de identidade antes os heavies eran heavies e non importaba que lle votaran. O problema é que xa son ideoloxías, xa pasan pola ideoloxía, sabes? Non é só unha cuestión de a miña imaxe, pois iso, eu agora son un heavy e vou aquí cas mallas negras e unhas greñas, e o outro ven cunha cresta e somos... Non, agora o problema é que politizamos as persoas, así, en xeral, xa, politizamos os nenos, os vellos, porque institucionalizamos, e daquela todo ten moita máis norma, e todo eso do medio tamén, claro, estamos fodidos. Vivir é político, diría alguén, non sei quen, pero diría oi. Sí, e de feito, pero facer veciñanza tamén é política, tamén facer política. Chegar a acordos cos veciños é política tamén, de barrio. Para ver se lle poñemos os tubos á cuneta ou non lle poñemos os tubos. Que joder, que fulanito quere comprar un tractor, e así non lle pasa. E hai que poñelo entre todos, porque a carretera é de todos. Eso é política pura e dura. Sin votar nin nada, aquí entre nós. A asociación de veciños, eu que son así moi isto do tradi, todas as asociacións de veciños que toda a vida se dedicaron, pois, la veña, que vamos traer unha que dé a encaixe de bolillos, e máis o neto de non sei quen vai dar as clases de pandeireta, eso é política. Eso, ao final, é política. Estás transmitindo a cultura e estás creando esa identidade nosa de veciña. Mira, é que non me fajas falar, porque dentro deste tema galeguismo, non sei que, ahora, a foliada e non sei que, iso é política, entendes? Iso é política, non veu Ana Pontón facela, isto eran señoras e señores da volta Postureo de facendo. foliada, sí. Claro, a ver, quero dicir, facendo as cousas, é dicir, transmitindo cultura, sabes, colgando ali as pandeiretas, conservando un carro, todo, ou a ver se vos parece que veu isto que naciu con beiras, non? Pero sí que hai moito, as ideoloxías, é como que collen as persoas e di, agora és meu, e son, claro, o que dis ti,
és daqui ou és daqui? No, pero mira, a min daqui gustame isto, pero depois tamén quero ir aquí os sábados. Ai, no, Se non és daqui, se és daqui, aquí eu son modelo cabra. A min gustame moito máis, sabes? Ir saltando de parcela en parcela. Claro, pero porque ti tes un compromiso contigo mesma, non tes un compromiso co que che digan outros. Ao final, o individualismo fai falta tamén. O individualismo fai falta. Eu teño un compromiso comigo mesma, pero eso non era a parte boa. Non tiña que ser así. Sí. Para mí sí, quer decir que sí. Un compromiso de vivir Coherentemente como eu penso e como eu sinto. Eu podo pensar cousas azuis e cousas encarnadas, por falar así, a nivel política, sabes? É dicir, a mí nunca chegou un partido que dixera, te lo compro todo. Mira, non, Eu, sabes cando me pasou aquilo do Carballo Interplay? Sí. Ese vídeo. No que arranco e dixo, eu primeiro quero dicir que eu son de Carballo e voto a Evencio. Evencio é o alcalde, non? É dicir, eu voto ao partido que goberna, quero dicir, e podo criticar as cousas que fai, dixo eu, Ou porque a mí me parece un bo equipo de goberno, teño que aplaudir todo o que fan. Pois mira, non. Non, efectivamente, o teu deber como cidadá é estar pa o bon e estar pa o malo. Aquilo foi unha tontería, pero Tens que ter criterio, sí. Hai que ter certo criterio, non ir como burros cos anteollos así de, porque Non, a parte que se agora... É un deber como cidadán ser crítico. Sí, e como votante máis, digo, precisamente porque lle votei. A ver, eu votei, a min agora isto non me está gustando, eu teño que dicir. Porque eu, senón ao mellor no futuro non che voto. Sabes, esta xente que aquí a muerte, mira, non, a muerte con nadie, a muerte comigo. Digo, Si, eu do compromiso persoal tamén é outra cousa que a xente non o entende. Un compromiso contigo ca túa ideoloxía, pero a túa ideoloxía non pode ser así como tan pechada. Evolucionemos, por favor. De feito, o mundo non evolucionou por non mover nada. Non? É dicir, as leis hai que mudalas, incluso as normas non escritas sociais hai que mudalas. Eu sempre o digo, os grandes cambios sociais nunca os fixaron as maiorías. Sempre os promoven minorías persistentes. Isto é. Isto quedoume moi bonito dicir isto. Sí, pero estou en desacordo. Vale, pois está en desacordo. A ver, contame ti. Ao mellor desacordo meu con isto que dixen tamén. No, a ver, é que depende dos cambios sociais. A ver, creo realmente que os cambios sociais non foron minorías persistentes. Foron maiorías decatándose de que eran maiorías. Pero isto teño que pensar e invitarme outro día. Eso dame para moito pensar. Minorías, pensando... Claro, a ver, así ao bruto, vou explicarlo así ao bruto. Revolución Francesa, que podemos ter todos na mente. Non son minorías, é unha maioría decatándose de que é maioría. Porque realmente quen estaba no poder era unha minoría, non? É unha maioría tomando consciencia de que é maioría e de que pode facer cambios. Que aí houve moito lío coas clases burguesas e tal, porque sempre realmente tamén hai como un grupo que non é privilexiado, que desbanca o privilexiado e se converte en privilexiados. Tamén é outra dinámica social para analizar. Pero move a esa maioría. Chega a buscar o que é común a todos e móvea. E nas revolucións, por exemplo, da Idade Media, dos campesiños, son outra vez os campesiños decatándose que son maioría, de que van á guerra, que quen está no frente de batalla, quen gana as guerras,
son os que están no frente, non é o rei que se queda atrás dende o pabellón vixiando e compoñendo, senón os que están no campo, é que son maioría. Sí, Non? vas ter razón, pero vou pensar ben nesto para poder reafirmar. Pero falámolo, iso deixámolo aí e falamos. Sí, no, tens razón. É que de feito o problema que creo que temos agora é que temos a moitas minorías persistentes, é unha sociedade fragmentada e non fai presión para levar a cabo o cambio que debería haber, porque Sí. debería haber un cambio. E o que Sí. temos agora é moita fragmentación. E manifestanse un día as enfermeiras e outro día os médicos. No, ide xuntos. E manifestanse os camioneiros e mañá os agricultores. Todos xuntos. Sí, Non hai ese sentido. Eso que acabas de dicir é lo máis. Sí, é certo, sí. Eso é o que provoca unha sociedade que tende ao individualismo, porque queremos xusto facer como grupos máis definidos e perdemos poder. Como pobo, perdemos poder. É certo. É interesante como contaches ti. Vou pensar neso tamén. Sí, de feito, por exemplo, no maio francés foi algo que empezou polos estudantes e acabouse contaxeando a todos os estratos da sociedade. Hoxe en día, móvense os estudantes e mira que lles den por saco, sabes? Sí. Estes días de atrás, co tema das tendeiras de Inditex, no Twitter eu vi moitos chíos facían risa delas, non? Como, corran aí en Inditex, tremenda multinacional. Joder, están pedindo para sí, non? E eu dixen, non sei que eu dixen un día en Twitter, é que eu non sei que risa ten, é que debíamos estar indo todos atrás. Sí, porque na situación na que están elas estarán outros traballadores de outras empresas. Claro, de feito, a ver, estas persoas, case todas mulleres, inician estas movilizacións e conseguiron unha subida salarial de máis de 300 euros por paga, en 14 pagas, 15 teñen elas, ponlle, como uns 4.000 e pico de euros ao ano, creo que dixeron, que é o que nos está faltando a todos nos salarios, para que nos dé para estas subidas da luz e para esta subida do gasoil de currar. E daquela, elas estabanse manifestando, eu vi as cousas facendo risa, e dixo, joder, aproveitamos precisamente elas que curran nunha multinacional, van de primeiras, porque, a ver, saben que hai aí potencial e os outros teremos que ir atrás, non? Dicirlle ás outras empresas, mire, empresas é que a nós tamén nos pasa isto, que pagamos a luz e o gasoil, xa só traballamos para vir traballar, é máis pagarlle o caseiro e a luz. Non, pois facíase risa delas. Menuda risa. Sabes? A risa de que? E sí, tes razón ti, vou pensar moito nesto. Sí, é que, de feito, bueno, acórdaseme agora, que igual non teño razón, é unha idea que me chega e vou na soltar aquí e despois xa veremos. E senón que leven coa contraria no chat, que non falan nada. Ao sistema sempre lle interesaron os movimentos identitarios. Ti, se consigues que unha gran masa de xente se identifique co que ti moves, pois axúdache a desbancar o grupo privilexiado e poñerte ti. Claramente, século XX, principios do século XX, foi o que pasou. Que pasa? Que hoxe interesalle de outra maneira, interesalle que nos fragmentemos, cada un no noso movimento identitario particular, para precisamente non facer unha oposición. Creo. Claro. Igual non, pero divide e vencerás. Sí, mira, eu que está claro é que mentras loitamos entre nós, non loitamos por nós. Só o facemos entre nós. E isto é un pouco así a dinámica que hai agora. Así que é. Imos cara a Suecia. Sí, unha chave incluso en certo movimento que non vou dicir, bueno, si vou dicir, incluso no feminismo estamos a cometer o erro
de estar a chamar aos señores aliados e a poñelos en segunda fila, cando o que deberíamos era estar todos de man, loitando polos dereitos de todos. Porque como somos interdependentes. Sí, de feito, un traballo importante que había que facer, se realmente en algún momento tivese interesado o feminismo, que eu diría que non, é poñer sobre da mesa en que perxudica aos homes para que o que diste se poñan de par. Dixan, cona, é que é certo, tío. A min esta puta mierda, pois tampouco me interesa. Que isto, a ver, sería un traballo de anos, pero o feminismo, eu que ti facía un directo destes para falar de feminismo así, O bruto tamén, as bravas. malo será que che vayan queimar a casa. E falar de feminismo, Non, pero eu sempre poño o mesmo exemplo, xa o sabes, porque xa cho contei, de conta. que no século XVI, cando viñan as levas a levar os homes a guerra de non sei que rei, as mulleres saían a defender aos seus maridos e ao meu marido e aos meus fillos non os levas, porque non pintan nada no quinto pino de Europa loitando por non sei que historia, cando aquí me fan falta para sachar as patacas. E ao feminismo de hoxe pásalle o mesmo, é que necesitámonos a todos loitando polos nosos dereitos de cidadáns. É que tens que facer un programa deste, porque nós xa o temos falado, ainda falamos hai pouco, de como a mellor a miña avoa, morreu este ano con 101 anos, de moza, quizáis foron máis libres en moitos sentidos que a nós, dentro dunha sociedade, a ver, hostia, que a situación era a que era, pero así como non o tiñan eles, é que, pero isto temos que falar con calma. Chámame, Sí, cando fajas sí. de feminismo, ti chámame, que falamos, mira, xa Facemos un feminismo ás bravas para a semana que ven. Veña, eu estarei libre, penso que sí. Un feminismo ás bravas. Veña, va. Que nos van decir? É dicir, a ver, xa sabes que, pero bueno, sí, un feminismo ás Non bravas. nos poden levar a contraria porque somos mulleres e temos que ter sororidade. Hai que ter sororidade a tope. Non, pero sí, para a semana miro aí a miña axenda Ou para outro día, non me ves. E facemos un feminismo ás bravas, porque hai que falar moito de como nos engañamos no feminismo. Bueno, engañarnos non, é que feminismo hai moito. Quer dicir, o feminismo que nos venden na televisión non é. Non hai moitas maneiras de entenderse como muller na sociedade. Bueno, non vou dicir nada. Os que estades no chat, queredes un feminismo ás bravas, poñedio, xa que nos estades a ver, falade algo, dicides, sí, non, que non que faledes disto ou de non sei que. Sí, realmente vámoslo facer. Se non queren que non miren. É o que ten. É o que ten isto, Melody. Ti podes dicir o que che dé a gana. Chufaste aí e dilo que che dé a gana. Como tes un Twitter, dis o que che dé a gana. Ves? E xa o que pensa a xente, pois mira, ao mellor que teño volvo-me individualista, pero eu dixen isto, pero o que ti pensas a min xa non me incumbe, eu soltei o meu. Non, si, o feminismo dá para moito. Fai falta esa valentía de dicir as cousas ás claras e non pensando no de que é o común e como quedou ben diante de todo o mundo. Ao mellor ti estás de acordo coa corrente mainstream, pero se non estás de acordo tamén é un acto de valentía, de política e de todo dicilo. Porque senón, se todos pensamos o mesmo ou decimos o mesmo, é que repetimos exactamente o panorama que houbo a principios de século XX. Sí. Eso aí hai tema. Veña, apunta aí no teu caderno. Feminismo ás bravas. Hai que falar de feminismo. Igual nos embarramos, Melody. Mellor vai nos odiar, xente. Ou non. Ou a mellor tamén era xente que xa nos interesaba máis que nos odiara. Cuidado, sabes? Veña, va. Eu de feminismo
ainda controlo. Xa. Eu xa fun machista, xa fun feminista así media atrajoada, e hoxe por hoxe considérome feminista radical, isto vai che encantar a ti, porque radical ven do latín non sei que, de que é raíz. Se o soupera preparaba. Radical é eso, é dicir, temos que ir á raíz do problema. Non podemos estar aquí podando nunha pola, ai, mira, que é isto? Non, a ver, vamos a ver, tío, que estamos podando nas polas e temos a raíz media podre, joder. Haberá que ir á raíz do asunto. Radical nese sentido, é dicir, xa, parade de andar no derriba se non lle metemos man ao importante. Sí, veña, pois pareceme ben. Tes que dicir algo máis? Non, creo que non. Fómonos totalmente do tema, pero bueno. No, sí. No, estivemos falando tú. Ramificou. É que ao final... Agora contra o final... Soidades, sociabilidade e identitarismo, todo toca, non? Todo toca, sí. Todo. E que, de feito, hai un trasfondo social moi terrible do neoliberalismo este de merda que o leva así todo, sí, pois veña. Depois de soidade vamos falar tamén do feminismo, má cago en Dios. Esa é outra cousa, as mulleres, empoderarte é xusto, isolarte, ti soa, mira, xa está ben, non? Teño que ir eu soa, joder, parade xa, non podo ir cas miñas amigas. Pero iso tamén é un discurso que eu vexo que eu penso moito desde que te coñezo a ti, porque ti eres a señora do amor en Twitter. Bueno, en xeral, na vida tamén. Esta cousa que hai contra o amor romántico, pero que ten a xente en contra do amor romántico? Vamos a ver. Apunta no caderno despois do amor romántico, imos falar de amor romántico. Amor romántico, sí. A ver, eu contra do romanticismo en xeral. Eu entendo, quero dicir, entendo que hai que analizar, que hai cousas que son tóxicas que nos contaron nas novelas, pero é que ao fin eu, despois de moito pensalo, penso que estas historias de amor romántica son moi realistas, no que fallan é no final, porque che ponen un final ideal, que iso non pasa na vida, sabes? Sí, é certo. Todo o resto é realista, pero chegas ao final e dices, bueno, claro, pero é que ti vas a ler unha novela para entretenerte, sabes? Non para regodearte aí nas feridas. Claro, é que ademais, a ver, unha película é unha película, porque se as películas foran realistas, La jungla de cristal duraba media hora e xa non había outras, entendes? Xa morría o Bruce Willis porque, joder, nadie se salva tanto, pero son películas. E no amor romántico pasa igual, ao final hai un final onde son capaces, que sería un ideal, ser capaces de dar equilibrado todas esas problemáticas que ten a interacción de parella, non? E ao final conseguilas superar. Eso sería un ideal, dende o punto de vista da psicoloxía, xa que falamos ao principio deso. Ti non tes a sensación que parece que como que se desfai o velo entre realidade e ficción? Parece que hai xente que non sabe distinguir cando ve unha novela ou cando ve unha peli que se ponen a criticar porque isto non tiña que ser así, porque non sei que, en plan de é unha peli, tenche que contar un drama, sabes? En 2 horas escasas, a veces. Efectivamente. Sí, pasa un pouco iso. Que ademais pasa, sobre todo co amor, e ti que és historiadora, lo de saber, a xente ve novelas, ve películas e teñen as típicas cajadas de contexto histórico e claro, estas como nas sabemos, estas trajámolas, non? E pois estamos criticando que é que se a tipa lle dixo así, a ver, que me dis? É unha puta película de 2 horas, joder. Tamén Spiderman, sube polas paredes dos edificios e ti xa sabes que eso non pasa. Na vida real non pasa. Ti non te pica unha araña e despois subes polos edificios para arriba así. Claro, a ver, sí, pero co amor
Sí, Sí, pero porque hai como a sensación teño a sensación de que hai como esa idea de que o que se mostra como de certa maneira se considera que estes produtos culturais tamén nos educan, pois que teñen que ser moralizantes, ideais, tal. Non é así, porque ti podes aprender de calquer cousa, a cuestión é como enfoques ti, non como o enfoque quen cho está a contar. de feito podes Teñas dous dedos aprender, de frente e racionalices un pouco que é o que... ti podes aprender moito dunha película que este moi estereotipada nese amor romántico e que sexa super machista, como case todas, non? Ti podes aprender moito se te poses, se a pensas, se a reflexionas, que tampouco están feitas para pensar, joder, que se non mirade cine de autor así un pouco de outra maneira, dixo eu, claro, a ver, é que ás veces Bueno, tamén, sabes, eu polo neno hai cara uns debuxos e queres que os debuxos sexa, non sei, como se o rapaz acabara de ler o Eric Fromm, non, quer dicir, é para sí. entretenerse, A ver, eu, secreto inconfesable, eu hai uns días que puxen 50 sombras de Grey porque non sabía que ver, non quería pensar e dixen, vou botar unhas risas. por exemplo. E as risas que me... Que sí, ou ler unha novela destas que sabes que están tendo tirón, que diste vai me enganchar porque está lendo todo Dios, pero Sí. que só Bueno, conta unha historia. coas novelas non me pasa, pero coas pelis podo decir, mira, vou poñer calquer merda para rirme. Eso sí. Sí, Aí porque a sí veces que... é por entretenimento, Cona, que Eh, quero dicir, que é que parece que estás de estar aprendendo con todo, joder. sí, Dios mío, que obsesión, que agobio. Sí, Pero eu non, sí, sí. esta discutindo no máster de museoloxía cos meus compañeiros, eu era rara, por suposto, e decía, bueno, mirábanme como unha tola, non? Pero eu dixendes, jolín, que manía de querer sempre poñer carteles e de que a xente lea e aprenda e tal. Ti vaste unha tarde ao Museo do Prado pasar 4 horas e, sinceramente, les as 2 primeiras cartelas e despois deambulas como un zombi. Hai que ser realista. E que puta manía... Perdón. Non, fala ben, quero dicir, fala ben de puta manía. Que puta manía de querer que a xente vai aprendida. Pois desea de disfrutar do cadro ou da peli ou das series está, que aí tamén se aprende moito. Con só disfrutar o placer estético. De estética habería que falar un día. Vale, apunta tamén no caderno. Xa temos, como é? Que temos? Feminismo, amor romántico, estética. A estética. Estética, Pero sí, estética ou sí. Sí, sí. está como, é como unha obsesión cristiana evangelizadora, eu creo. Témolo como interiorizado. Hai que evangelizar, enseñarlle a xente, e que aprenda, e que saia aprendido. Non, deixalle disfrutar, sabes? Que disfrute, deixalles vivir. Sí, Que eu miren a sempre de Rubens, acordo con eso. non teñen por que sair aprendidos de que Rubens naceu en tal ano, non sei que, deixa de disfrutar do cadro tranquilamente. Sí, de feito, que máis daría, non? Se o pensas ben. Ou isto pasa moito cando non che gusta, pois non o sei, un cadro que é moi recoñecido e dis, joder, pois a mí pareceme máis feo, tío, que me estorba na vista. Ou non che gusta unha melodía, porque non che gusta unha Se non melodía che que é gusta, non super... che gusta. Tío, non é justo, tío, que quites eso. Que a mellor prefiero un... apunta aí tamén para falar das cousas da música. A mellor prefiero un reggaetón, diría. Sabes? E que tamén ao mellor depende do momento. Escoita ti a Chopin, joder, que ao mellor É que vanme moito mellor agora un Maluma aquí, neste momento. É que depende do día, efectivamente. É do contexto, é de todo. É que sí. Mira, o meu Michi veu saudar. Hola, Michi. Saudai. Que guapiño. Como a nai. Eu. Non a nai felina. Apuntaches todo isto? Todo isto Apunto. hai que falalo. E xa, bueno, xa temos aquí traballo e non. Menos mal que a nos... Ao final, o filosofar, todo isto é bom. Fai-nos reflexivos. Despois vou compartir todo isto e xa lle vou dicir á xente que o próximo feminismo ás bravas que veñan todos. Michi, dillo aí á xente. Non lle dice, quedou calado, pero bueno. O Michi dalle igual, el justa a ver se mo nominan Para un ano, decir, pois. felinos ás bravas. Teses que facer canle de YouTube. A ver se o nominan. Se o nominan os Tri, youtubeiras.
Primeiro gato en gañar o youtubeiras. Anda que non Sí. sería un puntazo. Sí, o que pasa é que Bueno, eu non non vou falo. dar ideas antes de que nos virlen as ideas, É moita pereza doblar un gato. Quer dicir, ten que poñerse aí a dicir cousas, sabes? Tes que poñer voz de gato. Non viche os TikToks de recetas que as fai un gato? Sí, vin. Son as patas. Vai a traballazo, Eu admiro a quen faga esa canle, mi madriña. Eso é... Por eso te digo, é que te crees que facer un que non molaba poñer un Michi youtubeiro así, en plan, se aguantara aí quieto, pero e ti soltando o rollo en plan, dixo o Micho, entendes? Quer dizer, aí sí que podías dicir cousas así. É un gato. Os gatos son seres libres de opinar. Pero claro, eso é moito chollo, Non teño tanto tempo. Se me pagaran facío. E carajo, O un ti gato. ponlle a cámara e retransmites vida de Michi en directo, xa está. Sí, unha especie Hai de Big Brother, Big Michi. unha canle de YouTube así, a verdade é que ten bastantes seguidores, bastante éxito. Eu teño sempre todo moi desordenado. Para ser youtuber destas así un pouco hai que ter aquí. Tens que recoller e ter limpo. Eu aquí con ter un anaco que saio, xa me arreglo. Bueno, Ai, levamos 1 hora e 31 minutos, que che parece, Eva? parecime Será moi hora de ben. recoller. Imos recollendo e imos xa pensando no próximo. Imos recollendo, pensando no próximo, e nada, comentádenos os que estades agora a vernos polas redes sociais se queredes que falemos de algún outro tema. Se vos gustou, se non vos gustou. Bueno, se non vos gustou, dame igual. Ai, que amable, que amable. Ai, encántame, claro. Se non vos Porque gustou, dame igual. A min deixademe o que me suba o ego. Se vos gustou, facemos saber. non, Sí, é verdade, pero porque a non, xente é moito de dicir que se falla non sei que ou non sei canto. Non, deixame as cousas boas. as malas xa se saben tamén. Sí. Non, pero ao mesmo tempo dá igual, porque ao final este conto de que queríamos falar, de que queremos sempre falar, queremos falar por nós, sabes? Non para contentar á xente. Efectivamente, É tamén. precisamente para dicir o que nos dá a gana. A quen contente moi ben e a quen non, pois, botazo. Pero se está o mundo cheo de xente dicindo trapalladas, non imos ser nós menos, digo eu. E Claro, non, descontentando a a ver. outra xente, pois xa está. Mas está ben, hai que dicir cousas de outra maneira, cousas diferentes, bueno, a ver, dixo eu. Eu moi bandada non son, xa sabes. É verdade, é así. Dámoslle, Veña, vou cortar. cortamos, e vou no Cortamos. compartir no Twitter para que a xente que non o viu nos vexa, que nos dixan, malo do feminismo. Como vas facer o Pois corte? Así como a quen vou cerra a cortar porta? así, vou cortar as bravas porque non teño nin intro Moi de ben, saída, nin de entrada, nin nada, entón as bravas. pareceme moi ben. Vémonos a próxima vez, avisaremos polas redes sociais tamén como hoxe. Feminismo ás bravas.